Borrón e conta nova, o Boiro Voleibol na procura de volver a gañar ante a súa afección. O Rotogal recibe a visita do Madrid co obxectivo de seguir crecendo como equipo. O 2025 está a ser un ano sobresaínte para o Boiro Voleibol. O conxunto encabezado por Adrián Alves firmou un inicio do ano impoluto e tiveron que chegar os dos mellores equipos do Grupo A da Superliga 2 para romperlles a burbulla. 6 vitorias de 8 posibles son o balance que ten o conxunto boirense ao tal agora, cifras que confirman o crecemento dos xogadores, a unión dos mesmos e a súa madurez sobre o parqué que amosaron en todos os encontros disputados no que vai de ano. Esta fin de semana o Rotogal volve a carga para pelexar por regresar ao camiño da vitoria logo das últimas dúas derrotas. O Vólei Playa Madrid visita a Cachada en plena loita pola permanencia, polo que non será un rival nada doado para os boirenses. O Boiro Voleibol chega esta 20ª xornada no cuarto lugar, empatado a puntos con Umbría tras caer a pasada fin de semana na pista do líder, o Textil Santanderina. Os cántabros amosaron a súa superioridade para vencer por 3-0 nun encontro no que os de Alves despregaron un gran xogo e puxeron sobre as cordas ao rival. Con estas boas sensacións, a pesar da derrota, recibe mañá o Vólei Playa Madrid, penúltimo, que ten a salvación a 3 puntos, os que o separan do Sporting Soria. Os madrileños chegan con urxencia de puntos á Cachada, xa que na pasada xornada caeron por 0-3 ante o Cid Jovellanos. O encontro de ida trae bons recordos aos madrileños, xa que someteron ao Rotogal por un traballado 3-2, resultado que os do Barbanza queren mellorar ante a súa afección. Mañá sábado, a partir das 7 da tarde, o Boiro Voleibol e o Vólei Playa Madrid veránse as caras na Cachada, onde se medirán por levarse un importante triunfo.